todas as culturas, en todos os séculos, desde que a humanidade articulou a fala, o ritmo e os sons, todas as nais do mundo arrolan os seus meniños para transmitirlles a emoción e os sentimentos que os acompañarán por sempre na súa viaxe pola vida. Esa andamiaxe de contos e cantigas os fornecerán nas situacións adversas, ensinaránlles patróns de vida, transmitiránlles valores e actitudes que lles serán moi útiles na súa travesía polos mares procerosos deste planeta chamado Terra. Dunha das frías repúblicas bálticas de Estonia nos chega esta famosa cantiga de verso, Cuscus Galique, creada polo seu compositor nacional, máis coñecido dentro e fora do seu país, Arvo Yar. A miña compañeira presentadora porelle voz a este rolo, acompañada pola orquestra escolar dos nenos e nenas de cuarto curso. Aplaudide todo forte e ¿Por qué no paras qué? Luca, ponte aquí, que no hablen de estos para nada, estos chicos. Miradme a mí,
pequeñez.